O PP de Ribeira denuncia a existencia de varios puntos de vertido incontrolados en todo o termo municipal. Un dos que máis preocupa aos populares é o depósito de vehículos abandonados ao carón dos xulgados. Denunciar tamén o estado no que se atopan un montón de puntos de vertido incontrolado e puntos, dende logo, que quitan moitísimo valor ao que é o embelecemento do noso concello, e un deles, como non pode ser de outro xeito, é todo ese monte de ferralla que hai na zona do xulgado. Aí temos restos de vehículos que no seu día foron requisados polo xulgado. Antes de deixar o anterior goberno, nós habíamos feito unha solicitude ao xulgado e tamén á Dirección Xeral de Xustiza para poder facer, retirar todo ese lixo que aí se atopa, e, efectivamente, logo chegaron esos trámites de aceptación. Tras obter a correspondente autorización por parte do xulgado, solicitouse a limpeza da parcela, co fin de que a Dirección Xeral de Xustiza proceda á retirada dos restos dos vehículos. Sen embargo, o PP denuncia a falla de colaboración por parte do Executivo local. A día de hoxe, a pesar que, si mal non recordo, en setembro-outubro do ano 2023, eu fixen unha solicitude ao Concello de Ribeira pedindo que, por favor, se limpiase esa parcela para que Xustiza pudese sacar todos esos restos de vehículos que quedan e identificar para enviar ao xulgado esas matrículas ou o pouco que quede, pero que é un trámite que, dende logo, hai que facer. Non se fixo nada do Executivo local, non se limpou esa parcela, non se colaborou para poder retirar de aí, como digo, un punto de vertido incontrolado, agora que, ademais, o goberno tripartito presume de que vai a facer unha obra polo PSTD para mellorar esa subida a San Roque, un PSTD que foi impulsado ademais polo goberno anterior, eu lle pido que faga caso tamén a esa solicitude que non só lle fai o Partido Popular, sino que lle fai tamén a Dirección Xeral de Xustiza, para que limpe esa parcela, para que colabore, para que mostre, e como sempre pide, que haya unha colaboración sana entre administracións. Os populares instan o Concello a limpar a parcela para poder axilizar a tramitación, co fin de poder erradicar dunha vez por todas un dos puntos de vertido que maior impacto paisaxístico ten sobre a imaxe do Concello.